Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. E abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán, dende este precioso entorno da Capela da Lanzada. Un día moi bonito que nos acompaña, pero que tamén cun chisquiño de vento, como todos vostedes tamén poden apreciar a través do son deste programa. Pois ben, iniciamos esta terceira e última parte lembrándoles, como sempre, o noso Facebook. Tomemos a nota, facebook.com/programa Verán Verán. A seguir toda a actualidade a través das redes sociais. E que mellor que iniciar esta última parte que falando de festa, de troula. E disto, como ben teño dito xa neste programa, saben moito os nosos compañeiros de Telemiño. Hoxe a nosa compañeira Conchi Pérez estivo, nin nada máis, nin nada menos que na Festa Mexicana de Avión. Esta foi a reportaxe que nos achega para este Verán Verán. Para irmos de festa hai que estar ben preparada e un sombreiro de palla sempre apaña. Hoxe toca nos Festa Mexicana en Avión. E que ben marrimo, Isabel, responsable de Cultura, a que mellor me pode informar da festa. O que? Pois sí, según que sí. Porque mira, teño piñatas por aí infantís, me dicen. Para infantiles e para adultos. Ah, tamén, menos mal, Desde o o sea. ano pasado, para os non tan nenos, non? Os que somos algo menos pequenos, Pero que tamén nos que gusta. tamén somos pequenos, temos 2 piñatas e 3 para nenos. Cantos anos se leva facendo esta festa? Esta estamos por a 14ª edición. E con que motivo? A ver, é un pouquiño de morriña, un pouquiño de xuntanza? A ver, a noso... Cando xurdiu a idea foi porque queríamos unha festa en homenaxe aos emigrantes, porque como toda Galicia somos un concello de emigrantes. E dixemos, bueno, pero festas de emigrantes xa había. E moita xente relaciona Avión con México, porque temos emigrantes en Venezuela, en outros países, en Estados Unidos, en Panamá, temos en todo, en Alemania, en Europa, temos en Holanda, pero é certo que a xente relaciona Avión con México. E a maioría dos veciños emigraron a México por porcentaxe. E dixemos, pois mira, a festa mexicana non hai ningunha, é unha cultura preciosa, pois vamos facer unha homenaxe, e de aí xurdiu a idea. Bueno, unha parte moi importante es lo que vamos a comer en una fiesta, porque bailar bailaremos, pero papar nos apuntamos todos, ¿eh? Claro, claro. Bueno, pues mira, tenemos platos muy típicos y tal, tienes las carnitas, que es carne de cerdo, te viene así picadita, te hacen unos tacos, tal, tienes ahí cebollita, salsita para acompañar, también tenemos unos tamales, que son rojos, verdes, son con pollo, es la masa de maíz, te viene, bueno, hecha en la misma hoja, te pone con la salsita, con salsa roja, salsa verde. ¿Qué más tenemos? A ver, taquitos dorados también. Hay que quedarse para probarlo, Claro, y punto. Claro, es que yo te puedo decir, a ver, está todo muy bueno, pero tú después los pruebas y ¿Y ya... la fiesta promete o no promete? A ver, porque todos los años, ¿cuántos lleváis ya con esta fiesta? Tú dices que estás ausente, llevas ausente yo 2 llevo años. 2 añitos fuera, pero esto ya llevarán para 13, 14 años, yo creo, ¿eh? ¿Qué tal? Muy bien, es la primera vez que vinimos a Avión y estamos muy... Pues xa muy vin bonito. con varias xente, que era a primeira vez. Sí, pero bueno, nunca se puede decir de este agua no beberé. Hoxe toca festa mexicana, aquí en Sí, Avión, sí, sí. a la gallega, Es pero... que somos medio mexicanos. Ay, sí. Somos medio mexicanos aquí. Oh. O sea, aquí, ¿qué pasa? Que lo malo que aquí había que venir en avión, como dice, ¿no? Porque hay mucha curva. Pero bueno, por lo demás, bien. Ah, e non importou vir a curva, o caso é vir a festa. As Sí, curvas non no, la importan. verdad que muy bonito. Aconsejo a la gente que venga porque la verdad que es bonito. ¡Epa, mi señor del rayo! ¡Pasapanza! Del sur al norte y del norte al sur. É a primeira vez, pero tamén me pasa a min. Ai, Dios mío, que vergoña. Eu estrenárame fai anos, pero esqueceuseme a festa. Que eres daqui? Non, de Ourense, pero viñemos á festa. Telemiño quixos apuntar á festa mexicana, porque lle falaron maravillas. Pois nos falanos tamén viñamos a mirar, pero non sabemos como é a cousa ainda. Entón, vindes á estrea, claro, para vos. Claro, Sí. sí. E de onde vides? De Vigo. Caramba, xa lle deste de ser. Sí. E que vos contaron?
Contáronos que especial. había unha festa mexicana que era moi bonita e ainda íbamos a vir vestidas e todo, Mira, pero vamos a ser non sinceros, a vos o que vos tiñamos, A vos o que vos dixeron foi, tiñamos, que había moita festa. creo que sois mexicanas, pode ser? Somos mexicanas las tres. Contarme, hablarme de esta fiesta, ¿qué tiene de especial? Es la ¿Y primera- por qué nos apuntamos? Es la primera Es también. la primera vez que vengo. Entonces, de momento bien. ¿Sí? De momento bien. ¿Y qué Todos te los- llamó la atención? ¿Qué te dijeron para acudir a ella? Bueno, que había comida mexicana, mariachi. Esas son las dos cosas. Que teníais morriña y queríais venir. Sí, esa siempre la tenemos. Vivimos en Ferrol las tres y vinimos desde Ferrol. La morriña os hizo venir, ¿no? ¿Y tú qué? ¿Qué es lo que te llamó la atención para venir? ¿Las amigas? Las amigas, la comida, la bebida. Básicamente eso. Entonces vosotros sí que podéis recomendarme un plato rico, típico mexicano, ¿cuál sería? Que tú me dirías, pues pilla este aquí en esta fiesta. Unos taquitos al pastor y unos tamales. ¿Viva la fiesta mexicana? Sí. Sí. Aunque sea en avión. Sí. Sí, mira que formaliños, dentro de un rato no van a estar tan formales. ¿A que no? Mi sueño me dice no vaya, mis piernas me dicen tantito, y cuando ya me doy cuenta, caramba, me muevo poco a poquito, ay mamá. Nas festas, aparte de bailar e papar, o que se vive moita humanidade. Que o pasedes moi ben. Adeus. Pois aí quedamos con esa marchosa e divertida reportaxe de Conchi. Por certo, que o paseste tamén moi ben. E despois de falar de gastronomía e de música, imos a centrarnos agora no mundo do motor, concretamente en toda a actualidade que aterra neste verán no Racing Dakar, actualidade da que de seguido nos trae boa conta a nosa compañeira Nerea García. Ola Silvana, como no verán de Sanxenxo hai actividades para todos os públicos, hoxe viñemos ata aquí, ata o circuito Racing Dakar de Sanxenxo, porque non nos quereríamos perder esta cita co mundo do motor. A escudería Vallejo Racing pon a rodar hoxe o seu Porsche para ofrecer unha exhibición que fará as delicias de todos os aficionados a este deporte. E como non hai festas en música, os DJs de Galicia en Army serán os encargados de amenizar esta noite co seu show de música electrónica. Privilexio de ter aquí comigo a Diego Vallejo e Sergio Vallejo. Como sabedes, Diego Vallejo foi comigo Dakar, este tipo de eventos que, como ter o Porsche de Vallejo aquí, pois dinamiza moito pois todas as actividades do circuito París-Dakar. Ademais de karting, aquí ofrecemos canoas, minigolf, tirolina, rutas en quad e a novedade que é os aquacarts, que está tendo unha moi boa acollida tamén. Eu levo correndo 33 anos e xa cando empezaba había moitísima xente nos rallies. Así que non sei, debe ser que os galegos a gasolina e o motor nos gusta. É un deporte que requiere moita concentración, pero non só o piloto, sino de todos os componentes. Os coches son complicados para que todo vaya ben, as presións dos neumáticos, o motor, en fin, todo ten que estar moi afinado, así que tratamos de facer cada ano un evento parecido para amigos e coñecidos que queremos que se poidan subir no coche e dar unha volta comigo. E a verdade é que non hai facilidade para facelo en moitos sitios, así que tengo que agradecer ao Karting París-Dakar que a través de José nos facilita poder facer este tipo de eventos. Mareime moitísimo, ese rapaz vai loco de todo, non sei se na casa saben que conduce así. A verdade é que é un regalo, todos que somos aficionados ao rally e somos fans dos Vallejo, pois poder estar aquí hoxe con eles e dar aquí unha voltiña nesta máquina, pois nada, un regalo que nos fan e eu encantado de recibilo. Venimos de Bilbao. ¿Y venís a propósito específicamente a ver el espectáculo? Bueno, el espectáculo, a ellos y al circuito, que está muy bien. Y ya de vacaciones por aquí, por las Rías Bajas. Somos aficionados al motor y nos gusta a todos los gallegos, creo yo. Y no sé, es un mundo sano, entre comillas. Se gasta mucho dinero, pero es dinero sano y bueno, y te da, pues, si ganas algo o tal, pues te da esa satisfacción y entonces pues es lo que nos hace seguir adelante.
trae moita xente porque é moi famoso, os irmáns Vallejos, bueno, hai moitísimo ambiente, moi divertido tamén. Atraídos polo ruxido dos motores, a música e o bo ambiente, foron moitos os que hoxe, como a nós, se achegaron ata aquí a todo Racing Dakar para vivir unha noite de verán de Sanxenxo dunha forma ben diferente. Noites e días diferentes, sen dúbida algunha, os que se viven nese circuito Racing Dakar, do que continuamos falando cun experto nesta materia. Abrimos xa a última entrevista deste verán, neste entorno da Capela da Lanzada, e para isto xa estamos na compañía de José López, xerente do karting Racing Dakar Sanxenxo. José, moi boa tarde. Hola, boas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. En primeiro termo, como está marchando este verán para este karting Racing Sanxenxo? Contanos un poquinho como marcha. Bueno, con moita actividade, imagino, non? Moita actividade, pero o mes de xulio, sí, arrancou con algo menos de actividade que outros anos, pero bueno, foi un poquinho máis frouxo, non? Que noutras ocasións. Pero nós estamos traballando, por suerte, moi ben. Agora creo que en agosto podemos recuperar eso que se deixou de facer en xulio. Bueno, José, contanos un poquinho, para entrar un pouco en materia, logo coñeceremos todas as actividades que temos dende este espazo, pero cando comezaste esta aventura en Sanxenxo? Bueno, eu decidín deixar a profesión de veterinario con 29 anos, empecé esta aventura diseñando este circuito permanente que era o primeiro de Galicia. Totalmente. Entonces, no ano 90, arranquei aquí co circuito Racing Dakar de Sanxenxo, e, bueno, son xa 28 anos os que levo aquí. Como foi evolucionando este circuito dende o seu nacemento ata a actualidade, non? Ata este 2018, onde temos un sinfín de actividades para realizar e desfrutar neste espazo. Bueno, a evolución foi cada ano tratando de ofrecer aos visitantes, aos clientes, o mellor posible, non? E sobre todo o carácter inquieto, innovador, creativo que me caracteriza, pois foi o responsable pois de ir mellorando cada ano as instalacións, e sobre todo o que marcou un antes e un despois no circuito foi a creación da barreira protectora Protest Karting, que despois se puido patentar. Está xa presente en máis de 22 países. Cal a importancia desta barreira protectora? Por que che gusta destacar especialmente isto? Bueno, porque realmente hoxe en día no mundo das proteccións está considerada unha das mellores barreras protectoras. Están países tan como Estados Unidos, por exemplo, hai máis de 50 circuitos que xa contan coa miña barreira Protest Karting, así como innumerables países do mundo, máis de 22, como Tailandia, Arabia Saudí, agora temos un proxecto para facer en Líbano, en Beirut, tamén temos firmado outro proxecto para Dakar en Senegal, etc. Todo gracias a esa barreira, a esa invención. A seguridade, imagino que toda a seguridade será pouca, non? Nun espazo destas características, José. Bueno, a seguridade é sempre o primeiro aspecto a ter en conta cando se traballa con un circuito onde pasan miles de personas, tanto nenos como adultos, tes que garantizar de alguma maneira a maior seguridade posible, non? E con esta barreira, a verdade é que estamos encantados porque evitamos prácticamente a todos os problemas que antes tiñamos sin ter esta protección. José, imos de cheo agora coas instalacións. Falábamos antes da evolución, pero contame un poquinho como describirías ti, como xerente deste Racing Dakar, as instalacións que nos podemos atopar na actualidade, neste 2018, neste verán. Dakar de Sanxenxo está ubicado en pleno corazón das Rías Baixas, nun enclave único no mundo, porque temos por un lado a playa de Major, que como sabedes ten bandeira azul, por outro lado temos un lago precioso onde hoxe o considero como unha especie de laboratorio de probas con outra invención miña, que son os aquacars, e despois está flanqueado todo por unha pared, digamos, ¿no? Desde onde hai uns miradores que se pode ver non solamente a vista aérea do circuito da playa de Major, sino tamén unha vista espectacular das illas de Ons e Onza, que bueno, non se pode pedir máis, o sea, é un enclave único, ademais, a 7 km solo de Atoxa e de Ogrove, e a 7 km de Portonovo e Sanxenxo, pois é increíble esta ubicación. Falamos da ubicación increíble, eu quería preguntarche polas actividades, temos de todo un pouco, ¿no? Temos tirolinas, temos quads, temos canoa, temos ese car acuático do que ahora nos vas a falar a continuación, temos a pista karting, que non nos podemos esquecer. Contanos un poquinho, que actividades para todos os gustos e cores, ¿no?
Bueno, o que, lógicamente, a actividade principal é o karting, actividades de motor, como rutas en quad, o karting para maiores, para nenos, pero si é verdade que a mí me apasionan os deportes de aventura tamén, entonces empecé fai anos a diseñar en determinadas zonas do circuito complementos, actividades complementarias para xente pois, que a mellor vai de acompañante e prefiere pois, facer minigolf, tirarse en tirolina, facer canoas, todo isto pois, bueno, fai que tamén sexa un área única no mundo polas actividades que ofrece, non só é un karting atípico, precisamente por todo eso que ofrece. Temos actividades, por así decirlo, para todos os membros da familia, non? Se un lle gusta o mundo do motor e outro lle gusta o mundo da auga, non teñen problema porque ali van a pasar unha boa tarde, mañá ou que les prefira. Mira, desde un neno de 3 anos que pode ir acompañado en un biplaza con un adulto, na pista digamos, de iniciación, hasta máis de 80 anos, o sea, hasta os abuelos que tamén se aventuran a veces a facer desde unha ruta en quad hasta montar en car ou senón en aquacar, porque hai digamos, personas como, por exemplo, miña nai, que ten 85 anos, que se enamorou do aquacar e que cando ven aquí de vacacións, pois é inevitable que pase polo aquacar, o sea que se pode disfrutar unha persona de 85 anos dun aquacar, pois imagínate o abanico de edades, non? No aquacar poden disfrutar desde 12 anos e adiante. En que consiste este aquacar? Porque estamos falando longo tendido, pero como nace esta iniciativa, non? Bueno, unha vez máis, como unha idea que se me ocurre fai miña, sí. A cabeza non para no teu caso, non? Non para. A cabeza non para, papi. Ojalá siga así moitos anos. A verdade é que fai uns anos, non? Pois se me ocurriu, pois eso, tuve a visión de ver un car flotando na auga, desplazándose pola auga. Con esa visión emprendín todo un montón digamos, de prototipos e de probas, prova-error e tal. Dinlle entrada un ingeniero náutico tamén que me axudou nos últimos, digamos, procesos para fabricar o molde, e hoxe en día temos incluso unha fábrica montada en Galicia donde podemos fabricar íntegramente o aquacar, excepto a mecánica que importo de Rotax, motores Rotax que veñen de Austria. O demais está todo feito aquí en Galicia. E como está marchando esta implantación deste aquacar en Sanxenxo? Bueno, a implantación foi un éxito tremendo porque monta moita xente, o sea, hai moita xente que quere probar e todo o mundo se vai xa encantado. Un produto atractivo, non? Moito, sí. Aparte de ser un produto moi atractivo, pero tamén, sobre todo, moi seguro, non? Involcable, non te mollas normalmente, salvo que vayan moitos ao mesmo tempo na auga, que entonces te podes salpicar, pero para eso temos unhos traxes de auga que facilitamos, a verdade é que é moi seguro, monta moita xente cada día, pero bueno, non está pensado solamente como actividade aquí, está pensado tamén para ofrecer a parques acuáticos, centros comerciales e outros lugares do mundo, non? De feito, temos a punto de firmar xa algún proxecto como un parque acuático moi grande en Dakar, Senegal, un en Líbano, en Beirut, Arabia Saudí, o sea, temos 5 xa foron para Estados Unidos, xa estamos empezando a ofrecer o produto a outros países. José, quería preguntarche polo tipo de eventos. Que tipo de eventos se poden celebrar e pode acoller unhas instalacións como o Racing Dakar na actualidade? Bueno, en eso temos moita vocación tamén na celebración de campeonatos. Fixemos máis de 80 campeonatos de carácter galego, o sea, oficiales, tanto de scooter como de karts, como de slalom, con coches de rally, como que trouxo de Sergio Vallejo, que acabamos de ver na reportaxe, que acabades de ver no reportaxe, que foi un luxo telos aquí comigo, son uns grandes amigos, é un placer telos comigo aquí no circuito, e aparte un día que veu un montón de xente, máis de 1000 personas viñeron a velo, e bueno, fixemos moitos campeonatos, moitas carreiras de todo tipo, e agora tamén queremos celebrar, porque temos unhos aquacars adaptados para minusválidos, e queremos celebrar o primeiro encontro de minusválidos para que participen nunha carreira cos aquacars adaptados. Para cando? Bueno, todavía non temos fecha, hoxe estuven co meu colaborador Basi, que o quero un montón, que é unha persona que me está axudando con este proxecto, e unha persona que él está parapléjico, pero que ten unha energía increíble e que me está axudando a desarrollar o aquacar adaptado. Estamos vendo que fechas son as que mellor se nos adaptan, pero para este ano seguramente.
José, antes de rematar esta entrevista, quería preguntarche, para todos aqueles que nos estén vendo en toda Galicia, a quen e por que convidarías a disfrutar destas instalacións, a coñecer por primeira vez ou a repetir en este Karting Dakar? Bueno, é complicada esta pregunta porque a verdade é que teño moita xente que me encantaría que viñera a probar ou a repetir, pero bueno, en xeral a todos os aficionados ao mundo do motor, a todos os clientes que xa nos conocen, que veñan porque van a disfrutar de unhas instalacións moi renovadas, con novedades como é o Aquacar, para quen non o conozca, e bueno, eu non sei, brindaría por todos os que colaboraron comigo desde que eu empecé, tanto empleados como proveedores, como xente que tuvo a capacidade de entenderme, de comprenderme, de apoyarme e de animarme a seguir peleando por un proxecto tan enriquecedor como é este proxecto do Racing Dakar personal. Bueno, é unha actividade que eu a teño como un estilo de vida, non é solamente un negocio, é algo máis para mí. Bueno, pois dicíase que te gustaría brindar, pois imos a brindar por todos eles. Antes de nada, José, co teu permiso, imos a despedir xa este verán, xa non temos tempo para máis, xa nos temos que ir despedindo, quedan con noso artista da semana, con Alex Millet. Lembren que nos voltamos o vindeiro venres, con máis e mellor neste verán. Ata entón, sexan moi felices e boa fin de semana a todos. Chin, chin. Ninguén nos diga como pensar, que ninguén nos diga como falar, que ninguén nos diga como chorar, que ninguén nos diga non. Non coñecen a morriña, non coñecen o fogar, os invernos na lareira, os verán xunta ao mar. Nunca viron as estrelas, nin o sol bicando o mar. Non renegues de como es. E alzarei a bandeira azul e branca, ao son dos rumorosos cantarei. Chorarei por a terra que nos une, e que así por fin poidas ver. E alzarei a bandeira azul e branca, o nariño probarei con breoga, bailarei ao son dunha muñeira, e que así por fin poidas ver quen es. Hoxe das musí, mañán un non, eu dou un depende que do mellor. De repente miras e ves en min un rostro que quere dicir. Non coñecen a morriña, non coñecen o fogar, os invernos na lareira, os verán xunta ao mar. Nunca viron as estrelas, nin o sol bicando o mar. Non renegues de como es. E alzarei a bandeira azul e branca, ao son dos rumorosos cantarei. Chorarei por a terra que nos une, e que así por fin poidas ver. E alzarei a bandeira azul e branca, o nariño probarei con breoga, bailarei ao son dunha muñeira, e que así por fin poidas ver. Ao son dos rumorosos cantarei. Chorarei por a terra que nos une, e que así por fin poidas ver. E andarei a bandeira azul e branca, o nariño pro